Bueno, sabemos que hai toda unha industria detrás dos produtos de beleza que logo ademais comprobas nas farmacias, Héctor, que costan un quintal todos eles. Pois hai moito marketing detrás destes cosméticos e é certo que hai algúns que funcionan e que teñen unha base real, pero logo tamén hai moito marketing que o que trata é de que compremos esa crema, esa que vai tratar de todo, porque hai cremas para todo e non sempre, e ademais deixas moitísimos cartos e non sempre logo tes o resultado que agardabas. Pois imos a aclarar, moi atentos e atentas na casa, a ver con que merece a pena gastar os cartiños e con que non. Por exemplo, co tema do coláxeno, non? Que é como o santo grial agora mesmo da beleza, non? Esas famosas cremas de coláxeno. Paga a pena pagar por elas ou non, Héctor? Non, a verdade é que non. O coláxeno, mira, hai unha parte que, claro, porque di crema con coláxeno, claro, aí non minten, a crema sí é certo que leva coláxeno, pero que o que pasa? E o coláxeno é fundamental para a elasticidade da pel. Todo hasta aí certo. Esa parte é totalmente certa. Que o que ocorre? Que o coláxeno, aínda que o leve a crema, non se vai absorber nunca. Por qué? Porque a molécula de coláxeno é moi grande e a pel, a propia pel, non vai ser capaz de absorbela ata as capas profundas que onde tería que absorberse. E aínda que se absorbera, ese coláxeno non se vai integrar no coláxeno que temos na pel. Así que realmente aquí, con este caso, estamos tirando os cartos. E tirar os cartos. E hai alimentos que alguna vez nos falaches, Héctor, que teñen de forma natural? É que aí, ese sí que son interesantes. En vez de gastar os cartos nesa crema con coláxeno, pois para aumentar o noso coláxeno é moito mellor tomar un caldo de osos que temos aquí. Caldiño? O clásico caldiño de osos que facemos na casa e que ese sí vai ben cargado de coláxeno. Incluso se queremos algo máis rápido, temos no supermercado as clásicas xelatinas que veñen cargadiñas de coláxeno, o ideal sería que non tiveran moito azúcar, pero veñen cargadiñas de coláxeno, eso sí que pode axudar a rexenerar o noso coláxeno e non esa crema que vamos botar. É que hai cremas incluso ata que levan anuncian células nai e incluso outras que levan ADN para mellorar a nosa apariencia. Unha tolemia absoluta. E imos con outro produto tamén moi recurrente nestes casos. Estas cremas que prometen ter ácido hialurónico, Héctor. Pois mira, este sí é interesante. Anda. Este sí. Os cremas con ácido hialurónico, además, hai denas de moitísimos prezos, non temos por que ir a máis cara, témolas, como vemos aí, dende 6 euros. Horquilla interesante. E realmente, o ácido hialurónico é unha molécula que o que fai é reter moitísima auga. É dicir, nos aplicamos esa crema sobre a nosa pel, a nosa cara, coen esa molécula de ácido hialurónico e vai reter moita auga. Que vai pasar? Que a pel vai hinchar un pouquiño máis porque retén moita auga, mentras dura o efecto da crema, claro, e vai mellorar a apariencia. É dicir, que ti botas esa crema e máis ou menos a partir de media hora ou unha hora, se é certo que vai mellorar a túa apariencia da pel por esa cantidade tan grande, que hai moita crema con ácido hialurónico, por esa cantidade tan grande de auga que vai reter. Así que esta sí é interesante porque o ácido hialurónico sí funciona e sí vai funcionar na nosa pel. Perfecto, pusimos con outra que chega a Operación Bikini, querido Héctor, e todas estas cremas que nos prometen que nos van a borrar dun plumazo a celulite. Pois xa che digo eu que tira los cartos. O sea, que realmente... Sí. Ti podes botar unha crema destas anticelulítica para reducir a celulitis, para facer que desapareza, pero a realidade é que a celulite, como vemos aquí, esta maqueta da pel, está nas capas profundas da nosa pel. Non está na superficie. Non está na superficie. Entón, claro, estas cremas, ti botas a crema na superficie, vais a absorber algo para a parte superficial, pero non as capas profundas da pel, que é onde sí estaría esa celulite aí marcada. Pode chegar a absorberse algunha pequena cousa destas cremas. Entón, o máximo que poden chegar a facer é que, por exemplo, se a botas na perna, pois que o teu contorno de perna se reduza uns 3 milímetros, máis ou menos. Uau. Claro, 3 milímetros é nada, pois todo é máis ou menos igual, así que realmente... A ver, pero entón que podemos facer para loitar contra a celulite que si funcione? Pois mira, o primeiro, temos por aquí un saleiro, olvidarnos del. Reducir o consumo de sal, porque aumentar o consumo de sal si é certo que vai fomentar a aparición de celulite. Así que reducimos o consumo de sal, hidratámonos máis, temos por aquí un vaso de agua que ás veces queremos hidratar a nosa pel, pero non nos hidratamos por dentro, que é a parte máis importante. De consumo de agua, reducir o consumo de sal, e temos unhas pesas por aquí porque os exercicios de forza, neste caso onde está a celulite localizada, si van a axudar a eliminar esa celulite. Así que un pouquiño máis de exercicios de forza con esas máquinas ou con esas cintas elásticas tamén. Moita hidratación. Máis hidratación, menos sal e máis exercicio de forza e menos crema anticelulítica que non vai funcionar. Que non funciona. Veña, a ver se nos das unha alegría co seguinte produto, tamén un clásico, estas cremas que prometen quitarnos, borrarnos as estrías. Pois aquí
sí e non. É dicir, claro, sí é certo que, por exemplo, estas cremas antiestrías van moi ben para previr. Por exemplo, no embarazo, cando a pel vai dar moito de sí en moi pouco tempo, poden aparecer esas estrías porque as capas máis profundas da pel, que son as que manteñen a elasticidade, por esa tensión que ocorre en tan pouco tempo acaban rompendo e prodúcense esas estrías. Para previr van moi ben, é certo que aí funcionan, e logo tamén hai dous tipos de estrías, que unhas que serían as vermellas, violáceas, que son as primeiras que aparecen, que son, digamos, cando se produce a ferida da estría. Aí sí podemos actuar todavía, podemos axudar a que se reduza e a que cicatrice ben, pero cando xa a estría é de cor branca, xa é unha cicatriz da estría, aí xa non podemos facer nada con estas cremas. Aí xa non hai remedios milagreiros. Bueno, outra cousiña que tamén nos preocupa bastante, cando aparecen esas bolsas debaixo dos ollos, cando non esas olleiras, porque non dormimos ben, e sobre isto tamén atopamos nas farmacias, non? Ou as enrugas, por exemplo. As enrugas, que son un clásico tamén, esas cremas antienrugas que en teoría van facer, vanche deixar a cara como cando tiñas 20 anos. Como se estiraras dela para atrás, como cando tiñas 20 anos. Ademais, sempre anuncian mulleres de 20 anos para que diste, a ver, enrugas aí non había. Claro, entón, é certo que van funcionar, pero relativamente. É dicir, non van deixar a cara estupenda, non é un lifting facial, pero si van reducilas ata un certo punto, máis ou menos ata un 10-20% máximo. É dicir, as enrugas finas si van desaparecer, mientras este dura o efecto da crema, pero as enrugas máis profundas, aí non temos moito que facer, se xa é surco, aí non hai moito. É o que hai. A crema non... Bueno, pois temos aí esas cremas as que facía referencia, as das bolsas e as olleiras, que tamén isto que cando aparece estamos todos aí como quitalas. Pois outro sí e non, é dicir, é unha media verdad. É dicir, coas cremas das bolsas, si é certo que o que levan é cafeína, normalmente na súa composición. Claro, porque bolsa é retención de líquidos, claro, o que fai é que esta parte de aquí hinchase ben por retención de líquidos, porque dormimos mal, porque esta parte xa empeza a perder elasticidade, entón empeza a acumular. Entón, que pasa cando levamos, como levan cafeína? Vai drenar un pouquiño a zona, entón aparentemente si van baixar durante un ratiño, pero igual que se lle poñemos algo frío, por exemplo, temos por aquí o pepino, o clásico pepino, se o collemos da neveira e o poñemos nos ollos, tamén van a axudar a baixar por ese frío que vai axudar, igual que axuda a cafeína. E no caso das olleiras, tamén axudan relativamente. Temos dous tipos, aquí hai que escoller ben o produto, no caso das olleiras, porque hai olleiras marróns e hai olleiras que son as vasculares, que son esas violáceas, que son así máis vermellas. Esas son porque a pele é moi finiña, entón ves os vasos sanguíneos que temos por debaixo, aí cal vai ben? No caso das vasculares, a vitamina K e a cafeína, as cremas que leven estes dous compostos. No caso da olleira marrón, que é a clásica por exceso de pigmentación, que pode ser, por exemplo, algo que se herda, ou hai aí un exceso de melanina, cal vai ben? As que levan vitamina C e as que te van un retinol, que é retinol suave, que o que vai facer é despigmentar esa zona. Igual que a vitamina C tamén, que leva moitas cremas agora, e axudan a despigmentar un pouquiño, así que esa zona que está hiperpigmentada van a axudar. Eso sí, hai que ser constantes e facelo durante tempo, non porque botes un día vai a desaparecer. Ese non, pois milagres a Lourdes, non, querido Héctor?